Escribía o gran Giovanni Boccaccio que un fato de mozos, fillos e fillas das máis nobres familias de Florencia, das máis ricas, das máis poderosas, fuxindo dunha mortal epidemia que asolaba a súa cidade, toparon refuxio nunha das súas bucólicas quintas campestres e, por se entreter, deronse a contar historias uns aos outros. Corría o ano 1347. Eran tempos ruíns. A peste bubónica. A peste bubónica. A mesma que agora, pero con distinto nome. E como nós non dispomos dunha bucólica quinta campestre para refuxiármonos como aqueles mozos e mozas da cidade de Florencia, gocemos polo menos das divertidas historias que ali se contaron. E a que vou contar é a historia de Wilfredo Varesi, un cazador de arco e frecha que ía un día pola fraga diante seguindo unha corza. Cando viu, ali, enriba dunha pedra e ao pé dun carballo, un home que quería baixa dai agora mesmo, sacas a corda do pescozo se non queres que che atravese o corazón. Tranquilo, Tranquilo. Mira, xa está. Baixa o arco, que igual se che escapa e temos aquí un desgusto. Mira, xa está. Fora. De todas as formas, eu o corazón xa o teño atravesado. E por unha frecha ben máis mortal ca esa co que ti me ameazas. Baixa, caramba! E o mozo comezou a contar como estaba totalmente enamorado dunha moza que non lle daba a máis mínima oportunidade. E por iso querías matarte. Por iso querías matarte, non! Eu acabo de perder unha corza pola túa culpa, pero sei que máis tarde ou máis cedo he ido a topar outra. Anda, vaite mediante. Vaite mediante que sache... E o mozo foise. Pero Wilfredo ficou pensando que este era dos que batía non unha, senón dúas, 3, 4, 5, 6, 7, as veces que fixera falta coa mesma pedra, e pensou que seguramente trataría outra vez de... Pero, vaya, recordou a que estaba ali, estaba a cazar. Así que deixou que a cousa... E nada, seguiu pola fraga adiante. E cando chegou a un recóndito lugar onde antes non estivera, comezou a sentir uns berros estarrecedores. Como de muller, como de muller. E os ladridos duns cans, E o galopar dun cabalo. Dende o alto dun penedo, puido ver unha muller que ia fuxindo por entre toxos e silvas. Viña toda desgarrada, toda chea de sangue, berrando aterrorizada. Era nova.
moi fermosa, viña completamente núa. O seu flanco corrían un par de feros mastíns que lle ían dando dentalladas. E detrás dela viña un home a cabalo, espada en man, encirrando os cans contra ela. Non a matedes, non a matedes. E detrás ela non a deixedes escapar, pero non a matedes, meus mastíns, que iso teño que facelo eu, coas miñas propias mans. Wilfredo, que armara o seu arco contra un home que quería matarse a sí mesmo, como non o había de facer contra outro que quería matar unha desvalida muller e dunha forma tan asañada, tan cobarde? Non sei que che fixo esa malpocada, nin que tes contra ela, pero sexa o que for, nada xustificaría tamaña crueldade. Afasta do meu camiño, cazador. Vaite, vaite, que nada poderás facer contra min, nin nada poderás facer por ela. Así que non te interpoñas. E comezou a contar, como 200 anos atrás, sendo el mozo, estivera totalmente enamorado daquela muller. E como ela, sen a máis mínima compaixón, sempre o rexeitara, nunca quixera absolutamente nada con él. E como él, absolutamente desesperado, acabara por matarse. Cando dai un tempiño, e por unha razón absolutamente natural, unha doenza, ela morreu, os dous fomos chamados ao xuizo diviño. Eu, por acabar coa miña vida, que só a Deus lle pertence. E ela, por non se apiadar de min, inducíndome a tan grave pecado. E fomos condenados os dous. Eu, a perseguila eternamente desa maneira atroz que ti viches. E ela, a fuxir inútilmente da morte que unha e outra, e outra, e outra, e outra, e outra, e outra vez lle haberei de dar. E saíu a galope tras ela. E Wilfredo puido ver como máis adiante a muller era atrapada e inmobilizada polos cans que lle trababan nas pernas, que lle trababan nos brazos, que lle trababan onde cadrase. Ela berraba, ela suplicaba, pero nada. Ao pouco tempo chegou o home, botou o pé a terra e coa espada fendeulle o peito, fendeulle os brazos, fendeulle o ventre. E antes de que a coitada morrese, que aínda alentaba, arrincoulle as entrañas coas mans e botoullas de comer os cans. Ao pouco tempo, daqueles refugallos sanguinolentos que dela quedaron, comezouse a formar a figura dunha muller nova, fermosísima, completamente espida, que botou a correr, berrando aterrorizada por entre toxos e silvas, e os cans saíron detrás dela, e o home montou o cabalo e comenzou a perseguila. Que non escape! Que non escape! Ferradelle as carnes, meus mastíns! Non a deixedes escapar, pero non a matedes! Que iso teño que facelo eu, coas miñas propias mans! E Wilfredo puido ver como máis adiante a muller era atrapada e devorada de novo. E de novo se refixo, e de novo botou a correr, e foi atrapada e devorada outra vez. O día seguinte, Wilfredo voltou ao mesmo sitio, acompañado daquel mozo que quería... Agarda aí, agarda aí.
pouco tempo, comenzáronse a escoitar uns berros estarrecedores. Os da muller, os ladridos dos cans, o galopar do cabalo. E o mozo puido asistir á mesma escena arrepiante da xornada anterior. E outra vez máis adiante, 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 outra vez máis adiante. É así como queres acabar ti? É así como queres que acabe esa que ti dis que tanto amas? Eu abofé que non entendo a xustiza divina. Non a entendo. Pero que si entendo é que se ti non tes a culpa de amar a unha que non te ama, que non a tes, ela ten inda moita menos culpa que a ti de non te amar. E nin o teu é pecado, nin o dela tampouco. Pecado é non buscar outro camiño, empeñarnos en seguir sempre o mesmo, cando é patente que ese camiño que seguimos, ese só nos leva á infelicidade.